Que hai, familia? Bueno, hoxe temos unha receita sinxela, con poucos ingredientes, pero desas que non se olvidan. Unha receita tradicional. Uns xenos con ovos, touciño e unha allada. Unha allada que é unha desas receitas que por toda Galicia facemos, da igual que sea para unha verdura, como neste caso, para un peixe, incluso para carnes. O touciño, mirade que touciño. É que isto, bueno, os que somos de rural, que somos de aldea, estamos acostumados a ter touciño así, a consumir este tipo de touciño, que cada vez se consume menos, pero creo que deberíamos volver a consumir este tipo de produtos. Pois bueno, precisamos uns xenos acorde con esta receita, porque van a ser a alma desta receita uns xenos destes que hai hora de inverno, tenros, eses verdes como se ven fantásticos, non? Precisamos que sean uns xenos de calidade, así que vamos a retar ao noso compañeiro Rafa Durán a ver se nos consigue uns xenos acorde con esta receita. Rafa, por onde andas hoxe? Oído na horta, chef, oído en Abegondo, provincia da Coruña. Se queres xenos, vouche levar un xenos de categoría, que para iso son o reporteiro recadeiro, sempre ao servizo do cociñeiro. E como non podía ser de outra maneira, vouche contar un chiste, un que chega e dille, como se chama teu can? Pois meu can chamase Borja Luis Brais Álex Sampaio de Todos os Santos. Un pouco longo para ser nome dun can, non? Si, é que é un can salchicha. Guau! José de Finca o Castelo. Efectivamente. Que son os xenos? Bueno, pois que son os xenos, que moita xente non sabe o que son xenos. Pois os xenos son os brotes tenros dos repolos. Cando apañas un repolo, córtalo, e el sigue medrando e sigue botando brotes, e eses brotes son máis suaves que o repolo. Isto que temos aquí debaixo son as plantas dos repolos. Do repolo, efectivamente. É dicir, cando se quitan os repolos, a planta non morre, nin hai que esperar a que naza outro repolo, sino que temos xenos. Efectivamente. Son os gromos dos repolos. Efectivamente, o gromo do repolo. Esta é unha forma, ademais, como de reciclaxe da planta, non? Porque primeiro tes o repolo, pero a planta non termina aí o seu ciclo. Cando se recolle ou cando se sementa esta planta? Ben, o repolo é unha planta que semento ao longo de todo o ano. Que pasa? Cando máis se vende, pois é na época invernal. A xente non quer un caldo de repolo pois en agosto, non? Pero claro. bueno, pero eu teño a todo o ano. De feito, vou rotando esa parcela que hai detrás, por exemplo, que está ahora con terra traballada, todo eso estaba cheo de repolos hasta hai pouquiño, hai un par de semanas, estaba chea de repolo. E entonces xa os estou rotando. Entendo. Ahora plantarei outra cousa. O barbecho, non? Que se chama. Bueno, máis ou menos. Meto, pero a veces non encaixa. Dime unha receita, ti que sei que te gusta cociñar con xenos. Sí, bueno, o xeno a min é algo que me encanta tanto que eu só doulle unha fervedura e xa os como así, cun chorriño de aceite por encima, e que me gustan tanto, hai quen fa empanada hasta de xenos, non? Pero bueno, eu penso que fervidos, como moito se queres dar algo máis de sabor, cun pouquiño de chourizo e punto. Eu creo que lle vai valer o noso chef, a Miguel, creo que por aí vai a cousa, pero estaremos atentos ao estáche bo, non? Sí, estáche bo, Estáche bo, se non saberedes. Gracias, Rafa. Bueno, menudos xenos que temos aquí. Voulle facer caso a José Antonio. Oye, pois a verdade é que hasta están vos así en cru, Xa me está dando unha idea para facer algún tipo de receita con isto nunha ensalada. Pero hoxe vamos a tratalos como se tratan habitualmente. Vamos a darlle unha cocción. Vamos a comezar xa poñendo o lume a nosa ola. De verdad que son saborosos, pero de verdade. Vamos a coller un pouquiño de auga para poñer a cocer o noso touciño e os nosos xenos. Vamos alá. Creo que con esta vamos a ver se xa nos é suficiente. A verdade é que non precisan moita cocción, como ben nos decía José Antonio. Vamos a engadirlle un pouquiño máis de auga. Pero como nos decía José Antonio, é unha verdura moi tenra, desas verduras que non precisan
moita cocción, non? Que non se pasen. Son verduras que casi escaldalos e pouquiño máis. Pero bueno, como vamos a meterlle tamén o touciño, eu creo que así está ben, xerriña para lavar, prendemos a nosa cociña e vamos a dar a tope. Vamos a poñela para que arranque a ferver o antes posible. Aí está, na P. Tapamos. Bueno, mirade que touciño, Que touciño máis bo, Con esta veta que ten por aquí, vamos a cortarlo a metade. Aí está. Guau. Mirade que pasada de touciño. Isto é, vamos, increíble. Vamos a engadir, ainda que o touciño xa é salgado, ten un pouco de sal, vamos a engadir un pouquiño máis de sal nesta agua, non? O sal precisámoslo para esta verdura, que suele ser bastante doce, pois que se note, non? Que colla ese punto do sal. Nada, hai que traballe a tope, perfecto. E, mentras tanto, vamos isto para lavar. Vamos con nosos xenos. Que boas pinta. Bueno, a verdad que a min, eu sou un grande consumidor de verduras, A min as verduras nosas me gustan todas. Pero os xenos me encantan. Sobre todo porque nos hai todo ano, non? Eu teño unha boa anécdota, porque a min estes xenos mo regala, o sea, consumos bastantes veces agora no inverno, porque a miña tía Pilar, que é a miña madriña, pois cando recorta os repolos non fai como moita xente que os arranca, non fai como nos comentaba José Antonio, que simplemente corta o repolo e lle deixa o talo. En ese talo medran despois estes xenos. Ela, cando ten xenos, sempre me chama: Miguel, vente a buscar que teño xenos para ti. Xa sabe que me encantan, e ala vou eu, bueno, máis contento que un cuco. Bueno, vamos a limparlle simplemente eso, vamos a sacar os talos estes un pouquiño máis gordos, sabes que un cañotiño aí, que tamén é bastante tenro, O sea, si ao cocela, simplemente con cocela un pouquiño, queda moi tenro tamén ese talo, A min gustame sacar e así o máis gordo, aproveito, eso no tiro, Eso para calquer caldiño de verduras que vayamos a facer estes días para outra receita, para un arroz, para un guiso, pois eu metollos no medio tamén, Bueno, xa vedes que é moi sinxelo de limpar, simplemente eso, sacamos os cañutiños así máis gordos, fijadvos que deixo o que é a parte do xeno, esta parte máis tenra, máis que é como a flor, deixo ya enteiriña, non? Por isto vais a cocer enteiro, vais a cocer perfectamente. Moi ben, seguimos aquí, sacamos os canotiños, nada, xa nos queda o último. Bueno, importante, eu xa teño lavada, pero é moi importante que as verduras, sobre todo cando veñen xa directamente da horta, que demos unha boa lavadiña, porque se a temos da nosa, que xa non lle botamos química, pois xa estamos salvados un pouco por esa parte, non? Pero é interesante pola cantidade de terra que pode ter, os bichiños que lle poden ir. Bueno, inda que ahora está tan de moda o de comer insectos, que inda que vaya algún bicho, di que é proteína, o sea que podemos comerlos perfectamente. Bueno, non sei se sodes todos tan atrevidos como para comer estes insectos. Bueno, vamos a ver, xa temos o noso touciño. Bueno, deixe-me coller unha espumadeira. Buah, fijadevos, mirad o touciño xa que pinta que ten. Xa casi está para sacar. Pero nada, como os xenos nos vai a levar, nada, son simplemente escaldalos uns minutiños, pois xa sacamos despois todos xuntos xenos e malo touciño. Vamos a metelos pouquiño a pouco. Aí están. Todos para dentro. Buah, como arrecende esta ola co touciño, simplemente un anaquiño de touciño ou un zanquiño de polo. Se non sodes moito de touciño aquí, podedes engadirlle un anaquiño de tenreira, si pode ser un cacho de agulla que teña oso, un zanco de polo, calquer carne, pois vai dar sabor tamén a este xeno, se vai a ser rico, non? Tan rico como isto. Bueno, vamos ca segunda parte da receita. Para eso temos os nosos oviños aquí. Bueno, vamos a dar unha pequeniña limpeza aquí a nosa tabua. Aquí temos ainda un poquinho dos xenos. E retiramos, como os decía antes, isto vámoslo a utilizar para calquer caldo que queiramos
para un guiso, para un arroz que queramos facer un caldo de verduras, reutilizámoslo. Desperdicio cero. Vamos a coller un caciño para cocer os nosos ovos. Vamos a encher un pouco de auga. Aí está. Vale. E vamos a introducir os nosos ovos. Antes eu recordo cando ainda os ovos se mercaban en... sobre todo estas mulleres que as vendían nas prazas de abastos, que ainda hai moitos sitios onde vades a topar. Recordo unha anécdota de unha muller que vendía os ovos ali na praza de abastos, no meu pobo, cando ainda empezou o tema da numeración, esta picaresca que temos tamén aquí os galegos, non? Recordo de que ibas a buscar os ovos e ás veces, cando chegabas a casa, mirabas e a mitad estaban sin número, que eran os de la casa, e a mitad tiñan número. Vendía hechos como da casa, non? A verdade é que esta muller era unha boa negocianta. Bueno, engadímoslle un pouco de sal, porque a cáscara do ovo é porosa tamén. Cando vai a cocer aquí nesta auga, vai a tomar tamén o seu punto de sal, vale? E outro truco moi importante que eu fago é botarlle un chorriño de vinagre. Por que o vinagre? Pois moi sinxelo. O vinagre non lle vai a aportar sabor, pero sí que vai a evitar que cando ás veces temos un ovo que cando está cocendo rompe un poquinho esa cáscara, empeza a salir a clara do ovo para fora, o vinagre fai que se recolla e fai que non salga para fora, que non se vacíe o ovo, sino que quede como unha pelotiña aí pegada nese ovo e xa non sale para fora. Vale, o sea que é un truco moi interesante. Bueno, vamos a darlle lume, vamos a poñerlo aquí a todo para que arranque e vamos a poñerlle o temporizador tamén. Estas cociñas son unha maravilla, estas cociñas de ahora mismo. Eu vou poñer eses ovos a cocer 10 minutos. Pois o que fago é poñerlle aquí un temporizador de 10 minutos e xa está. Cando termine este tempo, xa ela me vai a decir que están os ovos cocidos. Aí estamos. A ver, que xa estou aquí. Hombre, Isa, que tal, veciña? Como estás? Moi ben, hoxe traeche uns oviños das miñas Ai, pitas, que bueno. Mira que eu estaba falando ahora das ovos da casa, como me gusta un bobo da casa. Home, oye, pois... este é un prato, verdad, donde ten uns oviños da casa fritos con patacas, verdad, que se frito, quite. Cocido, de calquer xeito está bo, Pois dixen, eu seguro que xa ten a despensa medio baleira e voulle levar aí. Bueno, sempre se agradecen, Ademais, os oviños, bueno, apetecen en un cachiño de pan de millo. Bah, aí está, bueno, seguro que eses tamén están bons, está che bo, verdad, iso que andas a facer. Bueno, mira o que temos aquí, Mira que xenos, que cor verde teñen. Ai, que ben ollo. Pero eso por ten truco. Eso ten un touciño por debaixo, ten un sanacón de touciño, que eso, vale. gloria bendita. Moi ben, moi ben. Fíjate E, bueno, que... pois daquela, xa que che vexo aí os gobos, eu ainda preguntábache unhas cousiñas, porque teño unhas dúbidas, mira. Eu a nena, ás veces, fagolle os ovos pasados por auga, pero pásome un pouco, eu. Daquela xa me quedan cocidos normal. Claro. Quero dicir, eu, como van os tempos eses? O ovo pasadiño de auga que me queda aí para mollar a torrada? Como o ovo de culler, non? O que comíamos cando era... que chamamos ovo pasado por auga. Aí está. Pois, eso simplemente é cocelo 5 minutos. Ah, vale. 4 e medio, 5 minutos. E se o sacas así, cortas a parte de arriba, como facíamos cando era pequeno. Recordas cando era na primeira comunión que che regalaban aquel vasiño que era para poñer o ovo? Sí. Hoxe en día eso desapareceu. Verdad, non se ven, é que hoxe nos vexo. Os ovos pasados por agua, eso. 4 minutos e medio, 5 minutos máximo, é onde queda a xema sin terminar de callar. Pero iso cando rompa a ferver a agua, boto? Ou xa os botas? Non, xa os botas antes. Porque se os botas cando rompa a ferver, é máis fácil que che rompan os ovos. E os ovos tamén non deben de cocer a ferver demasiado. Se non chocan entre eles, é moito máis fácil que se vacíen. Por iso eu acabo de enseñarlles un truco que na casa xa tomaron nota todos de botarlle un chorriño de vinagre. O vinagre o que fai é que se recolla esa clara, se vai a salir, e queda unha pelotiña aí pegada e non se esparce a clara.
Porque ese vinagre tamén se lle bota. Eu isto viño a miña prima. Teño unha prima que ten, bueno, un restaurante así que dá torradas destas co ovo este moderno da hora, o ovo poché, non? Que pártelo e soltas aí. Se desparrame, claro. E se desparrame. Ela botalle vinagre tamén. Claro, bueno, eso bótase a hora de cocer porque fai o mismo sistema. Eso pos agua a ferver con sal e un chorro de vinagre e darlle unhas voltas cando está ben a ferver sin que este a borbotóns. É moi importante. Claro, que faga. E cando aí... este ben quente, pero eso, darlle unhas voltas, cando está xirando, rompes o ovo aí, empeza a xirar e o vinagre fai que se recolla esa clara e queda perfecto. Pero hai outras formas de facelo, ese mismo. Vale. Saínlle perfecto. Se ela ten unha pota grande así como esa, sempre con agua, porque claro, como ten como un restaurante daquela, cando ven eso, menea, chorriño de vinagre e ovo. Perfecto, xiño. Ai, a mí non se me dan tan ben. No, iso é moi sinxelo, hai moitas formas de facelo. Claro, a min traeme moitos recordos de infancia ese ovo que falábamos de ese ovo pasado por auga, de comelo así, de comelo ca culler, ese saboriño que... E non se botaba sal ni nada, simplemente a sal iba na auga, como fixen agora, e o ovo colle o seu puntiño, non? Sí. Pero despois hai os ovos a flamenca, ovos ao plato, ovo mollet. É que o ovo... Pois agora vouche enseñar eu, como lle faga un ovo a miña nena, ahora no microondas, Pero antes digo, o escalfado como é? Que tamén se fai, non? O escaldado, o escalfado. Sí, o escalfado é como falábamos, o da auga con vinagre, e eso é o ovo escalfado. Vale. Despois podemos facer ese mismo escalfado, se queremos, poñemos un vasiño, unha taza, para botalo, poñemos un fil deses de cociña, vale, facemos un oco, pintamos un pouquiño de aceite, botámoslo o ovo dentro, un pouquiño de sal, un pouco de orégano, de pimentón, o que nos guste. Xa sei. Así novo, atamos ese paquetiño e botámoslo a cocer así. E sacas un ovo flor. Un ovo flor así. Ai, pois ese hai de probar tamén. É o mismo, pero... Pois ora dixo, cheo, como fago eu unha microondas, cando teño presa non me paro moito, Fagolle un ovo frito a nena. Así para xobras en 30 segundos. A ver, que precisamos? Un cunquiño. Un cunquiño, pois mira, teñoche ese mismo, xeitoso. E agora un pouquiño de aceite. De aceite. Eu botolle unhas pingas de aceite. Moi ben. Aí, a ver, pois mira, así unha base. Agora, esta mellor xa lle chega así. Vale, e agora xíralo así. Efectivamente, ou con que remixelo. A ver, eu telo... Teño aquí un pinceliño. Xa me parecía, xa me parecía. Aí vai, ves? Moi ben. Así, na máis. Cantos ovos queres? E agora eu boto un ovo aquí. Moi ben. Efectivamente. Un ovo dos teus. Mira, aí está. Xa ves que estes... Mira, un oviño. Moi ben. E agora isto vai para o microondas, Non me digas, así nada máis. Así na máis. Bueno, mira, é que a verdade é que no microondas se pode facer moitas cousas. Sabes o que hai que ter cuidado? Sí. Mentras o metemos e ya contocho. Vamos. Porque non che ten pasado mellor a veces que che rebenta ese ovo. Pero ese é o cocido. O cocido xa non me arriesgo. Non, que cando queres facer un ovo cocido no microondas. Non, eu fago este solo. Pois é moi doado, Se me estoupa, despois teño que limpalo. Non, pero hai trucos. Mira, eu de todas formas recomendo che cando fagas tanto este como o cocido, que con un fil de cociña tapas ese cacharriño e faz uns buratiños. Tamén, se che estoupa, queda dentro, non che estoupa, non che mancha o microondas. Vale. Pero hai outro truco ainda máis. Se ti colles o ovo ese e cun alfiler ou cunha agulla que teñes, pinchas un pinchaciño ou dous na xema, que é o que estoupa, xa non che vai estoupar. Este que acabo de facer eu, pincho a xema e non... pero cunha agulla para que sea un pinchaciño pequeno, sabes? E así xa non che estoupa. Mira. Aí vai. Pois eran 30 segundos. Véchelo. Mira, ainda lle bueno, quedaronme 4. Mira, sí, quedanche 4 segundos, vanche facer falta. Pero fantástico, Fantástico. Vale, pero daquela, como diste, así cóceseme. Claro, podes cocelo ou este mismo, porque ao final este estálo pintando con aceite, pero é un ovo entre frito e cocido. Vale? Si ti lle pinchas a xema para que non che estoupe, podes facelo tanto en este como no outro. Claro, perfecto. Hai xente co que fai en este mismo cacharriño, bota auga, bota o ovo e coceo aí, tapado con fil e con buratiños. E con buratiños. E cocido. Ai, pois ese apunto tamén. Pero tamén hoxe en día xa hai uns cacharriños de silicona. Xa hai de varias casas que o que faz é metelos aí dentro. Tamén botaslle un poquinho de aceite ou tal, botalo aí dentro que ten tapa, pero a veces estoupa. Por iso hai que pinchalo. O truque de pinchalo, moi ben. Pois este, mira pa aí. Eu fagolle esta nena
E xa está, o ovo frito, 30 Home. segundos, Irene, lle dixo, aí está. Ok. E quítame dun apuro. E agora, Botámoslle un arraciño de sal. E si queremos incluso un poquinho de pimentón que temos aquí, e mira. Mira, xa temos un Xa o ovo. levo eu. Ese xa vas a comer ti, non? Xa te Xa o vexo. levo eu, xa teño pan fresco na casa, ahora xa o levo, mira pa aí. Bueno, Que fantástico. chusco. Bueno, tomade nota, este de verdade que a min quítame de moitos apuros, Bueno, Pero pois, bueno, eu xa sei, oí de facer os huevos pasados por agua. hoxe aprendín algo de ti tamén, fíjate. Bueno, eu tamén. Aquí aprendemos los dos. Vouche ter que ter un mandil para cando venga para cociñar ti comigo xa. Vale, levo Bueno, este, veciña, veña, que eu vou ir sacando xa a verdura que xa teño pa... Eso, ole que recende. Ule, non? Moi Bueno. ben, veña, chao, chao. Veña. Bueno, xa temos a nosa verdura lista para sacar. Vamos a buscar unha fonte, unha bandexa para sacala. Esta misma. Porque xa vedes que en nada, en un intre que falei con Isa que fixemos un ovo de 30 segundos ao microondas, xa temos os nosos xenos xa cocidos. Non precisan máis tempo. Fijadvos que cor teñen, Vamos, fantástico. O noso touciño xa o temos tamén. Aí estamos. Vamos a escorrer así un pouquiño. Vale, vamos a sacar o noso touciño. Vamos a ir recollendo isto para lavar. O aceite pouso en un sitio. E vamos a sacar xa este touciño que ten unha pintaza, a verdade, mirade. Mirade que cor... Buah. Isto... Ahora vamos a darlle outra cocción máis. Vamos agora a cortalo en liscos e facelo á prancha. Pero antes de nada, vamos a facer a nosa salsiña, o noso preve. Retiramos isto pa aquí po vertedeiro, para non queimarnos. Pasamos unha valletiña e os nosos ovos xa están, acaban de pitar, perfeito. Vale. Vamos a retirar os ovos desta auga, poñelos a refriar para despois cascalos. Vamos a engadirlle un pouquiño de auga fría. E deixamos aquí que enfríen para despois cascalos. Bueno, xa temos a nosa cociña preparada para o preve, a última elaboración desta receita, para o que vamos a precisar o aceite, vamos a precisar uns dentiños de allo, un pouco de pimentón. Vale. Vamos a coller unha tixola, esta de aquí. Vamos a arrancar xa aquí. Vamos a poñela para que arranque xa o aceite no 7. Vale, temos o noso aceite de oliva, virxen extra. Moi ben, isto por aquí. E un pouquiño máis, vamos a engadirlle un pouquiño máis de aceite. Aí está, vale. Bueno, é importante tamén contaros que o que vamos a facer é unha allada, pero aquí en Galicia temos, bueno, moita confusión, ou chámaselle dun xeito a unha cousa e a outra, a veces se confunden os termos, non? A allada e a galega, non? Son dúas salsas que son moi similares, que os ingredientes son casi iguais, pero hai unhas pequenas diferenzas. A allada, que neste caso que vamos a facer, é un preve que ao rematar, cando primeiro poñémolo o aceite ao lume, cando empeza a quecer, engadímoslle os allos, e despois, cando están os allos xa doradiños, retiramos do lume, para que non se nos vai a queimar agora o pimentón, botámoslle o pimentón, e logo cortamos a cocción cun chorriño de vinagre. En este caso tamén vamos a aproveitar, por eso non atirei un pouquiño da auga de cocer a verdura, para facer unha allada un pouquiño máis lixeira. Pero normalmente a allada só leva o vinagre. E incluso hai algunhas casas que o fan sin engadirlle o vinagre, non?
E despois a galega, en cambio, é a mesma salsa, a mesma base, que temos o aceite, o allo, cando está dorado retiramos, botamos o pimentón, pero logo rematamos ca auga normalmente de cocer o peixe. Seguro que nas vosas casas tamén hai moito desta confusión. Seguro que lle chamades moitas veces eso, allada a galega ou galega a allada, pero bueno, hai esas pequenas diferenzas que está ben coñecelas. Vamos a cortar os allos en láminas que non sean moi finiñas tampouco. A min me gusta, bueno, a min o allo é que me fascina. E o allo son dos que, cando vou fritir un bistec ou cando vou fritir algo, primeiro pico así uns dentes de allo, botos a fritir, retiros e os como así, que me encanta. O allo así é que é algo que me gusta. Tamén si sodes dos que non vos gusta moito o allo porque vos repite, aquí nos allos, dentro, neste caso non porque eu vou cortar en láminas, pero se fora a cortar picadiño, podemos cortalo a metade e ten un xermen, ten como un brote por dentro, non? Que iso é onde vai a nacer outra nova planta, outro novo allo. Pois aí, sacadeslle ese xermen que ten aí dentro e xa non suele repetir tanto. E senón, outro truco tamén é poñer un pequeno cazo con auga a ferver e antes de picar o allo, ou antes de utilizarlo na receita que sexa, pois botamos eses allos aí, damoslle un blanqueamento, se cociñalos un par de minutos, retirámonos e aí xa non repite o allo tampouco. Bueno, xa temos o noso allo picado. Fijaos que receita máis sinxela, con poucos ingredientes, pero que saborosa, Moi ben. Vamos a coller para remexer aquí un pouquiño, aí temos. Nada, que se doren un pouquiño os allos, que colla todo este sabor o aceite, non? O allo, tampouco queremos que se nos queime, porque se os allos se nos queiman, nos vai a dar uns toques amargos, non? Que non son nada interesantes. Vale, temos que controlar eso, que o allo non se queime. E tan pronto estén os allos doradiños, apagamos o lume, retiramos do lume antes de botar o pimentón. Vale? Tamén é interesante que se llevamos a botar vinagre como vamos a facer nós, que arrefríe un chisquiño. Pois senón, ás veces, e seguro que máis dunha vez vos ten pasado na casa, se lle botas o vinagre cando está ainda ben quente, parece que ferve e incluso sale por fora moitas veces, non? E podemos queimarnos. Así que, ante todo, limpeza, pero seguridade tamén. Vale, isto xa vai estando douradiño. Ben, xa están douradiños. Apagamos o lume. Retiramos aquí do calor. Damos unha voltiña para que refríe un chisquiño, que non se pasen os allos. Xa o temos para engadir o pimentón. Vamos con o noso pimentón e engadímoslo todo de golpe. Aí está. Remexemos para que se diluya ben todo e que vaya refriando. Aí está. Importante, moi importante que non se nos queime o pimentón. Senón sí que nos vai a dar moito amargor e nos vai a quedar mal allá. Vamos ao vinagre para ver se está moi quente ou non. Probamos piño con unhas gotiñas. Vale, vemos que ainda está bastante tal, así que vamos pouquiño a pouco. Pouquiño máis. Aí está. Vale, suficiente. E agora vamos a engadir un pouquiño do caldo que temos aquí reservado de cocer a nosa verdura para que termine de enfriar. Aí está. E xa estaría. Aí estamos, perfecto, xa estaría a nosa hallada. Aí está. Vamos ao último paso. Outra tixola. Poñémolo aquí ao lume, calor a tope. Vamos a dar a tope. Precisamos que este ben quente. E nada de aceite, porque xa o touciño ten ese punto de graxa, non? Pois o que queremos é que este ben quente para que se torre. Se torre que a súa propia gasa que vai a derreterse, non? Vale. Que quente un pouquiño. Vamos a ir botando o noso touciño, que se vaya dorando por os dous lados, que quede ben crocante. Nada, darme un intre que fago o touciño pelos ovos e vémonos na mesa para o empratado.
Tomade nota, así se fan os xenos con ovo, touciño e allada. Poñémolo ao poto ao lume co touciño e mailo sal. Engadimos os xenos limpos e cortados. Mentres tanto, cocemos os ovos nun cazo durante 10 minutos. Fritimos allos en láminas nunha tixola. Engadimos hielo, pemento, vinagre e auga de cocer os xenos. Cortamos o touciño en liscos e torrámolo nunha tixola. Servimos a verdura cos ovos, o touciño e o preve por riba. Bo proveito! Bueno, mirade que pintaza que ten esta receita. Sinxela, poucos ingredientes, pero vos, de calidade, galegos. E para rematar, a nosa allada, bueno, tuneada, porque ao final é unha alladiña, pero con un pouquiño de auga de cocer os xenos maravillosos estes que temos. Bueno, nada, vos seguide aí. Recordade, vémonos mañán, paso nota, eu quedome cos xenos.